Bueno, ahora pasados 20 minutos vamos a proceder a quitala do forno. Está moi ben vedes, está ben gratinada, o queixo ben fundidiño. Sempre hai que ter moito cuidado ao coller a bandexa. Normalmente, ao sacala así do forno, sale moi jugosa. É bastante difícil de botar e de que se quede bastante ben presentada, pero bueno, hai moita xente que come polos ollos e os que non nos gusta comer pola boca non nos importa demasiado a presentación. Entonces ahora, unha vez cortada, sacamos a ración. Isto máis ou menos sería unha ración, como vedes, é unha ración bastante boa. Bastante. Para comer unha persona, Chega. creo que lle chega. E agora é o vosso momento. Ahora é o máis importante que vou probar eu. Ahora que yo chego o micro, Vale, gracias. collo chego o micro, e será o momento de que te entreviste a ti. Ten cuidado, que está moi quente, sóplalle. Gústame moito. Bueno, pois moitas gracias por atendernos. Xa sabedes, se queredes probar esta lasaña tan rica, pasadevos pola Chapacuña 3. Hasta o próximo programa. Imos xa ca última sección do noso programa, o SQTs. 5 preguntas que porán a proba a xente da rúa sobre os seus coñecementos sobre o Concello de Quiroga. Di o nome de 4 ríos que pasen polo Concello de Quiroga. O río Sil, Quiroga... Non sei máis. Non me acordo máis. Río Quiroga, río Sil... Cal é o patrón de Quiroga e que día se celebra? Non sei. O patrón de Quiroga é San Martiño. El día non o sei. Celebra na plaza. Quen foi o pregoeiro da Feira do Viño do ano 2006? Non sei, non me acordo. Non me acuerdo. Me fijo, pero non me acuerdo. Nomea os pubs de Quiroga. LK, Ruxe, Ray 2, Pub Bunny, Enigma, Tic Tac, Vaya, non sei se me vengo máis. Os pubs. Pub Bunny, Ruxe, Ray 2, LK, Enigma, Vaya. Con que concello limita Quiroga o norte? Ni puta idea. O norte. Co Concello de Cabrera. Remata aquí Especial Q. Se queredes participar nalgunha das nosas seccións, chamade o 982 43 50 01 ou pasadevos polos estudios da Televisión de Quiroga. Moitas gracias pola vosa atención, vémonos en 15 días. Vamos alá. Pois estamos na porta da discoteca Lor. Atopámonos na porta da discoteca Lor. Esta la voy a repetir mejor. Lo mío no dura nada. Pois eu non che vexo tan corto. Merda.